Como vai todo? Agardo que moi ben. Ben, imos facer outra videoclase. Desta volta só vou facer para sexto, porque quería chegarvos unha serie de conceptos que son necesarios que saibades para despois, cando vayades na ESO, vale? Son conceptos bastante fáciles e, se prestades un pouquiño de atención, creo que os ides entender a primeira. Imos falar da altura dos sons e das escalas. Ben, a diferencia de altura entre as diferentes notas mídese en tons e en semitóns. De acordo? Entón, a escala de do maior, que é a que coñecemos, medímola dunha nota a outra e imos vendo os tons e os semitóns que ten. Temos as 7 notas que coñecemos: do, re, mi, fa, sol, la, si. Son notas naturais e ímolas colocando aquí, rematamos en do tamén, e ímolas colocando na escala e imos medindo os tons e os semitóns que hai entre cada unha. Os tons señaleinos cunha curviña, como unha ligadura, e os semitóns así, con unha V. De acordo? Entón, de do a re vai un ton. De re a mi, outro ton. De mi a fa vai un semitón, nada máis. Xa, cando vos faiga o exemplo no piano, vos daredes conta de por que hai un semitón. Os sonidos entre mi e fa están moito máis próximos que entre do e re ou de re e mi. De acordo? De fa a sol, ton. De sol a la, outro ton. De la a si, outro ton completo. Pero de si a do, tamén están moito máis próximos os sonidos e hai só un semitón. Ben, na escala de la menor, esta é a escala de do maior que conocemos de sempre, a que sempre utilizamos nas partituras, para traballar, para facer exercicios. Vamos presentar agora a escala de la menor. A escala de la menor comeza en la e termina en la agudo. De acordo? Ben, imos ver que estructura ten de tons e semitóns a escala de la menor. De la a si, tiñamos la así, un ton. Vale? De si a do, que tiñamos de si a do? Un semitón. Poñémoslle semitón. De do a re, do re, temos un ton. De re a mi, como aquí, re a mi, un ton. De mi a fa, que tiñamos aquí de mi a fa? De mi a fa, un semitón. Eran os sonidos próximos. Mi, fa, semitón. De fa a sol, temos fa, sol, ton. Poñemos un ton. E de sol a la, un ton. Un ton. Ben, entón, cal é a estructura que ten unha escala maior? Pois ten calquera escala maior. Empece pola nota que empece, sempre vai ter esta estructura. E se non ten, temos que poñer con alteracións, que son ton, ton, semitón, ton, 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 semitón. É dicir, 2 tons, un semitón, 3 tons, un semitón. Esa é a estructura sempre dunha escala maior. Unha escala menor, temos o modelo de la menor. Son notas que son naturais, todas, nos dous casos, non están alteradas para nada. Son naturais. Ben, entón, a escala de la menor, temos ton, semitón, ton, ton, semitón, ton, ton. É dicir, un ton, un semitón, 2 tons, un semitón e 2 tons. Esta estructura é a estructura de todas as escalas maiores e esta estructura é a estructura de todas as escalas menores. Imos ver estas dúas escalas, estes dous modelos de escala, do maior e la menor, no piano. De acordo? Esta sería a escala de do maior.
vedes, entre dúas teclas brancas hai unha tecla negra. Agás entre mi e fa, e entre si e do. Polo tanto, entre do, re, entre re, mi, entre fa, sol, entre sol, la, hai un tono de diferencia. Pero entre mi e fa, e entre si e do, hai un semitono. A escala de la menor sería, empezamos en la, tamén coa mesma sucesión de tonos e semitonos, só que estruturados de outra maneira. De acordo? Como dixemos antes. Claro, unha escala non ten que empezar sempre en do, nin ten que empezar sempre en la. Pode empezar en calquera das notas que coñecemos. Do, re, mi, fa, sol, la, si. E, para que sea maior ou menor, temos que configurar a estrutura das escalas maiores ou das escalas menores. Claro, pero e se empezo en si, do, empeza en un semitono? Pois teríamos que ver a maneira que con algunha alteración, poñerlle algún símbolo, marcar de algunha maneira que algunha destas notas sea ou máis un poquito máis grave, baixarlle un semitón, así, entonces teríamos medio ton e outro medio sería un, e xa empezaría por un ton. Ímolo explicar ben explicadiño, non vos preocupedes. Por que? Porque estas alteracións non as coñecedes aínda. Inda que sí que as coñecedes, porque xa tocamos o si bemol na flauta. Veredes, temos as alteracións que nos fan subir ou baixar un semitón e unha nota, son as seguintes. A díese, en castelán sostido, que aumenta un semitón a calquera nota que vai afectada. Sempre se lle pon, por exemplo, vou coller a nota fa, aquí, e se poño aquí un díese, ou é como un hashtag, ou unha almohadilla, algo parecido. Ben, pois se poño aquí un sostido diante, sempre diante da nota fa, significa que o a fa, esta nota fa, ten un semitón máis. De mi a fa, canto había? Un semitón. Si isto é fa sostido ou díese, aumentolle un semitón, polo tanto teño un semitón máis. Un ton máis un semitón, que sería? Perdón, un semitón máis un semitón, que sería un ton completo. Medio máis medio, porque este está aumentado, en medio, sería un. E aquí xa, se o necesito, xa vería un ton de diferencia entre mi e fa, díese. Vale? O mismo pasaría, pois, se eu aquí, así, se en si poño un bemol, que faigo? Rebaixo este si medio ton. Entón, de si bemol a si, canto iría? Medio. E de si a do, canto hai? Outro medio. Total, que de si bemol a do, convertiría, en vez de ese medio ton que hai, con esta alteración, convertiría nun ton completo, se o necesito, para a estrutura dunha das escalas, ou maior ou menor. Está claro? Eu creo que sí, que vos é moi fácil ver. Temos, xa vos digo, o díese, ou sostenido, temos, que vos acabo de explicar, o bemol, que fai que disminúe un semitón, e despois temos outra alteración, que é o B cuadro. O B cuadro utilízase moito, sobre todo, cando hai dous casos no que se suele utilizar. Cando eu poño un si bemol, por exemplo, aquí, que afecta a toda a melodía que eu tiña escrita, é dicir, todos os sis que atopemos, sean graves, agudos, todos van ser si bemol en vez de si natural. Vale? Eso xa vos lo enseñei a tocar na marcha do antigo Reino de Galicia. Vale? Entón, temos un si bemol e afecta a todos.
pero resulta que teño aquí un si que quero tocalo natural na miña partitura. Que fago? Pois poñolle un B cuadro diante, así, e este si podería tocar natural, porque elimina o efecto dese bemol. Outro caso é, vámoslo poñer aquí, vou aproveitar este cachiño, así. Se eu teño aquí, por exemplo, vamos a poñer o mesmo exemplo, o si bemol, vale? Teño aquí un si bemol e teño aquí outro si, pero este si, dentro dun mesmo compás, eu este si quero tocar o natural, pois poñolle B cuadro, senón tería que tocar o bemol como o anterior. Desto vamos falar agora, porque hai dous tipos de alteracións, vale? É dicir, temos, recapitulando, alteracións que podemos utilizar para aumentar un semitón a unha nota, o díese, ou, en castelán, sostido. Para diminuir un semitón a unha nota temos o bemol, e para eliminar o efecto de calquera das dúas, de díese ou de bemol, temos o B cuadro, vale? Así, se vos fixades outra vez no piano, na escala de do maior que facíamos antes, vemos que a tecla negra que hai entre o do e o re, a do medio, a tecla esta sería un do sostenido. Por qué? Porque aumentolle medio tono ao do, fixadevos. Pero tamén esta mesma tecla é a do re bemol, porque teño re e se lle quero baixar un semitono é a mesma tecla. Así que esta que hai entre os dous, entre do, re, é un do sostenido ou un re bemol. Vale? O mesmo pasa con todas as teclas negras. Que pasa? Tamén que entre mi e fa, como vedes, os sonidos están moi próximos, entón non hai nada máis que un semitono. E se eu quero poñer un mi sostenido, subirlle medio tono, pois xa pasaría directamente á tecla seguinte, que neste caso non é negra, que sería o fa. Por lo tanto, mi sostenido sería fa. Se o faigo ao revés e quero diminuir o fa en un semitono, pois xa paso directamente a tocar mi. De acordo? O mesmo pasa con si e do e si. Si sostenido sería do e do bemol sería si. Ben, pois as alteracións, como vos poñei no exemplo anterior, poden ser propias ou poden ser accidentais. Como son as alteracións propias? Pois remítome ao que vos dixen antes. Fixadevos na melodía que tocamos na flauta de marcha do antigo reino de Galicia. Ben, ao comezo temos un bemol que vai na terceira liña. A terceira liña en clave de sol é a nota si. Por lo tanto, sería un bemol que nos indicaría que todas as notas si que hai na melodía, todas se teñen que tocar si bemol. Vale? Como vos ensinei a tocalo. Non si natural, senón si bemol. Vale? Ben, entón, temos unha alteración propia. Por que? Sempre vai a continuación da clave e antes da asignatura de compás. Sería 2x4, 3x4, 4x4, o que fora. Vale, pois vai aquí, xusto a continuación da clave, temos o que se chama a armadura da clave. É unha palabra así má rara, pero bueno, chamase a armadura da clave. Na armadura da clave poñemos as alteracións que sexan. Neste caso, era o si bemol, pois significa que todas as notas si, graves, agudas, que aparezcan na melodía, teñense que tocar bemol. Vale? Se algunha nota non a quero tocar bemol, destas si que aparecen, teñolle que poñer un B cuadro diante. Vale? Pero bueno, neste caso, eso é a alteración propia. Ben, cando en vez de unha alteración propia o que temos é polo medio da partitura algunha alteración, vamos a poñer un exemplo, por exemplo, eu que sei, este fa
sostido que xa teño aquí escrito, o do hashtag, non lle chamedes así, chamase díese, vale? Ou sostenido. Ben, entón, eu teño un fa sostenido aquí, verdad? Imaginadvos, pois, que este é unha melodía, que tan 2x4, que sea, vale, eu teño aquí un fa sostenido, de acordo? Pois este fa sostenido, afecta solamente a este fa. E se eu tivese, a ver, vamos poñer aquí o exemplo, a ver se me sale mellor aquí, vou non poñer aquí este ladiño, a ver, vedes ben? A ver, vamos a completar un pouquinho así, daquela maneira as notas, vou poñer aquí o fa e voulle poñer un díese diante, vale? Temos un fa sostido e despois quero tocar outro fa, mirade, si vai no mesmo compás unha alteración accidental, das que van polo medio da partitura, sin estar aquí arriba na armadura da clave. Se eu teño aquí un fa e no mesmo compás hai outro fa, ese fa tamén ten que ser sostido. Se eu quero tocar natural e non sostido, pois teño que poñer un B cuadro. Está claro, verdade? É dicir, as alteracións accidentais afectan a todas as notas do mesmo nome que haxa no mesmo compás. Pero dos outros compases xe non afecta ninguna. Verdad que está claro? É moi fácil. Ben, pois xa temos explicado o que son as alteracións, as propias e as accidentais. Ben, pois agora voulle dar a volta ao encerado, porque teño unha última cousiña que explicarvos, que son os intervalos. Tamén son facilísimos e divertidos, ademais. Veredes. Ben, os intervalos. Que é un intervalo? Pois é a diferencia, tamén se miden en tons e semitóns, é a diferencia que hai entre unha nota e a seguinte. Estea onde estea no pentagrama. Entonces, de un do a un si, pois hai un intervalo. Nas partituras que temos, temos intervalos entre todas as notas. Entre este e esta, entre este e esta, entre esta e esta. Son intervalos, é dicir, a diferencia de altura que hai entre as notas é un intervalo. Repito, medido en tons e semitóns. Pero que é o que nos interesa a nós? Pois saber clasificalos, vale? Entón, hai dúas maneiras de clasificar os intervalos. Un é segundo o seu número. Que significa eso? Pois segundo o número de notas que hai entre unha e outra. Moi fácil. Temos un exemplo aquí. Entre sol e la. Sempre temos que contar as notas de comezo e de final. Sol, la. Dúas notas. Pois é un intervalo de segunda. A ver, entre mi e sol. Mi, fa, sol. Hai tres notas. Un intervalo de terceira. Entre sol e do agudo. Sol, la, si, do. Hai 4 notas, pois é un intervalo de cuarta. Vale? Entre mi e si. Mi, fa, sol, la, si. Hai 5 notas, intervalo de quinta. A ver, agora entre sol e mi agudo. Sol, la, si, do, re, mi. 6. Por lo tanto, un intervalo de sexta. Vamos a ver este outro. De do hasta si. Do, re, mi, fa, sol, la, si. De séptima. E de do a do. Octava. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Un intervalo de octava. Vale? Entón, clasificamos os intervalos segundo o seu número. Contando a nota do comezo e máis a do final. De segunda, terceira, cuarta, quinta, sexta, sétima, octava. Hai nos demais? Si. Se eu poño aquí un mi e digo desde re hasta mi, como sería? Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Novena. Claro que existe. E se conto esta fa, décima. É dicir, hai intervalos de máis de octava, evidentemente. Isto é segundo un número, vale? Pero hai tamén outros criterios. Hai 4 criterios máis. E son moi fáciles, mirade. Facilísimos. Simples ou compostos. Os intervalos poden ser simples ou compostos. Cando son simples? Pois cando son de octava ou menores que unha octava.
son simples. Si, como no caso que vos dixen antes, poño aquí un mi, sería de novena, e xa sería composto. Si poño aquí un fa, sería de décima, e xa sería composto. É dicir, todos os intervalos de octava ou menores de octava son intervalos simples. E todos os que son maiores dun octava son intervalos compostos. Entonces, por exemplo, eu puxenvos aquí de sol hasta do. Sol, la, si, do. Un intervalo de cuarta. Simple. Porque é menor dun octava. De do hasta re agudo. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re. 9. É de novena. De novena. Ai, xa se me pasa de aquí. É composto. Facilísimo, verdade? Ben, simples ou compostos. Xa está. Ahora, ascendentes ou descendentes. Un intervalo ascendente cando sube. É dicir, cando a nota, a primeira nota do intervalo é a máis grave e a segunda nota do intervalo é a máis aguda. Descendentes, o contrario, cando baixa, é dicir, a primeira nota do intervalo é aguda e a segunda nota do intervalo é grave. Non ten máis que explicar, está facilísimo, verdade que sí? Ben, conxuntos ou disxuntos. Isto ainda é moito máis fácil. Nós temos unha escala musical, a sucesión das notas do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ben, se as notas van unha seguida da outra, é dicir, do, re, ou re, mi, ou mi, fa, etc, etc. Neste caso é sol, la, unha a continuación da outra, dice que son conxuntos. Si hai máis notas polo medio, e non van pegadiñas, son disxuntos. A que é fácil. Ben, simples ou compostos, xa sabíamos, menor dunha octava, maior dunha octava. Ascendentes ou descendentes, ascendentes grave agudo, descendentes agudo grave. Conxuntos ou disxuntos, conxuntos cando van unha nota seguida xusto da outra na escala, e disxuntos cando van con varias notas polo medio. E quédanos un último, que é facilísimo, que é melódicos ou armónicos. Veredes, nós cando estudiábamos os instrumentos, estudiábamos que había instrumentos tamén melódicos, como a flauta, que non podemos tocar máis que unha nota cada vez, facendo melodías. E hai instrumentos como, por exemplo, o piano, que no piano podemos pulsar dúas teclas ao mesmo tempo e facemos unha armonía, vale? Entón, nese caso, se nós temos que escribir esas dúas notas que escribimos, non as escribimos unha a continuación da outra, escribímolas unha enriba da outra, vale? Entón, como son os intervalos armónicos ou melódicos? Pois melódicos, cando vai unha nota e despois interpretas a outra, e van así, separadas, que son todos estes casos que vimos aquí. Ou armónicos, entón temos que escribir unha nota enriba da outra, e iso implica que temos que tocalas xuntas. Ao mesmo tempo pulsar as teclas do piano, por exemplo, que é un elemento, é un instrumento armónico, como pode ser o acordeón ou calquera outro instrumento que podamos tocar dúas notas ao mesmo tempo, vale? Armónicos ou melódicos, simultáneos e ao mesmo tempo, vale? Unha a continuación da outra, melódicos. Unha ao mesmo tempo que a outra, armónicos. Ben, unha recapitulación. Os intervalos, que clasificábamos en segundo o seu número, primeira, segunda, terceira, quinta, sexta, sétima, octava, ou novena, décima, etc. E os outros criterios que eran simples ou compostos, ascendentes ou descendentes, conxuntos ou disxuntos, e melódicos ou armónicos. Moi ben, pois iso é todo o que vos quería facer chegar en canto a contidos. Teño pensado mandar uns exercicios pequeniños para que practicarades isto. Se podedes facedelos. E así quedavos moito máis claro todo o que acabamos de explicar. De acordo? E bueno, para calquera consulta xa coñecedes os meus contactos. Ánimo, moitos bicos, quero vos moito.